Ai, Pili, boa tarde, que tal Rocío, boa andas? tarde a todos. Vaya programa temos, viches a parada que chegou descapotable todo. Descapotable, como ten que ser, así son os grandes artistas que chegan en coches descapotables. Bueno, sé que claro, que imos a estar falando da gran Sara Montiel, pues entre amigos, non, Pili? Entre amigos, Realmente. sí, porque aparte de falar con Parada, tamén vamos a falar co peluquero dela que estuvo máis de 20 peinando anos. de 20 anos, bueno... Pedro Ruiz tamén. Un montón de xente que queríamos, que admirábamos e ademais imos a escoitar as súas grandes cancións. Mirade que difícil escoller e ti, Pili, vas facer algúns dos temazos. Eu tamén, de feito para arrancar o programa, por case. suposto. E agora que me acordo, Que? ainda estou a medias. Que me dices, Veño dentro Pili? un pouco, sí, Pues estou a medias, Apura porque isto xa comezou, comeza xuntos. Fumar es un placer genial, sensual. Fumando espero al hombre que yo quiero tras los cristales de alegres ventanales. Y mientras fumo mi vida no consumo, porque flotando el humo me suele adormecer. Slow, fumar y amar, ver a mi amante solícito y galante, sentir sus labios besar con besos sabios y el devaneo sentir con más deseo cuando sus ojos sedientos de placer. Por eso estando mi bien, es mi fumar un Edén. Dame el humo de tu boca, anda, que así me vuelves loca. Corre, que quiero enloquecer de placer, sintiendo ese calor que acaba por prender la llama ardiente del amor. Muchísimas gracias. Bravísima, Pili Pampín. Gracias, amor. Bueno, pero absoluta, este é un xeito de comezar un programa como Sara Montiel, senta Pili, aínda que en vai encerronas metemos aquí neste programa nosa Pili que está deixando de fumar e nos vai pomolle fumando, espero para comezar. Pero vai conseguir isto unha proba máis, é un reto. Estou loitando como unha jabata, pero aí está. ¡Ole, Pili! La lengua de Sara Montiel. No te lengua, tamén estou ben parada, tranquilo que de lengua. Bueno, claro, xa choveu desta canción daquela podía ata fumarse nos platós, algo que agora, pues en fin, pues resultanos inconcebible, pero claro, a gran Sara Montiel fixo deste sexto así aparentemente inocuo, Javi, algo, digamos, atreveríame a decir que ata sexual, ¿no? Ui, no. Como ela xogaba co puro, co cigarro. Creo que non é un atrevemento que acabas de decir. Ela tiña unha picardía. Ela, para min, fixo da picardía a súa linguaxe artística. E non credes, voume lanzar, pregunto, que isto, o cigarro, igual nos remite a un elemento fálico. Bueno, pode ser. Pode ser. Tratándose da Montiel xogando, ¿no? Bueno, tratándose dun cuplé que o fillo acaba do que estaban falando esas cancións. Que eu, por certo, pícaras. Pili, quero preguntarche, ti crees que la cantaba ben? E tamén te vou a preguntar, Parada, porque de eso tamén se escribiu moito, a personalidade tiña toda, pero ela como cantaba? Cantar, pois, eu penso que non, máis que nada falaba cantando, non? Pero como unha gran cantante, non. Claro, pero que sabíase vender moi ben, eso era... Claro, é que Parada tiña ese xeito A de mí mirar a gustaba moito cámara, cantando de bolero, por susurrar. exemplo. Eso tamén, O bolero sí, cantaba moi ben, porque tiña unha voz apropiada para cantar ese tipo de canción.
E logo, claro, Pili, vela interpretalas en calquera escenario era impresionante, non? Sí, maravilloso. Bueno, eu a última vez que estuvo aquí no Luar coincidín con ela, porque tamén estaba eu esa noite no Luar, fixemos un grupo, non vou dicir o grupo que fixemos en Luar esa noite, porque ela estaba detrás do escenario, sentada nunha silla mentras non lle tocaba, e como levaba ese traxe plateado cunha abertura espectacular, cando se quixo poñer de pé para ir a cantar, levábao todo encollido aquí. Eu decíalle ao realizador: avísalle aí que se llevei todo, non vou decir a palabra que dixen porque creamos un grupo ali e fomos ese nombre témolo sempre, pero sí, esa foi unha anécdota. Mira, rise ali en dirección porque se sabe do nombre, porque unha delas está ali, do grupo Maravillas. Ela como reaccionou? Ela, claro, ela a tirar, porque claro, íbase llevando todo. Ela non tiña problemas por enseñar o corpo. Foi das primeiras que ella decía as domingas. As domingas. El de Galiña aquí todos, espectacular, que Alejandra canta como quere máis. Ahora está moi de moda o relicario, Ah, sí? Hai moitos relicarios que se están vendendo. Ah, pensaba que decías a canción. No, a canción de sempre. Pero claro, que é o relicario? Conta. Moita xente non sabe que o relicario é unha cousa que se colga do cuello e leva, pois agora poñen como a xente agora cando morre non a enterran, que a queiman, o que queda das cenizas, un trociño de ceniza ponen o relicario. E as fillas de María Teresa Campos puxeron de moda, porque o dixeron na televisión, que iban a facer un relicario para levar as cenizas da súa mai sempre con elas. Bueno, a verdade é que o que aprendemos aquí en Xuntos co gran Parada, unha canción. Está moi ben isto que di Parada, non? Dos artistas, claro, que sodes Pili Pampín, artista, pero tamén Pili pola rúa, non? Sí, decir, totalmente. Estas dúas vertientes sempre. Sí. Pero é verdad que ela ten non ese magnetismo, non? Que a xente que 30 anos despois vayamos a Pontevedra e a xente siga lembrando ese momento, é unha pasada, non? É maravilloso, porque aparentemente das unha muller de carácter, non? De que cuidado acercarse para pedirlle unha foto, non? Pero como di Parada, era a muller máis asequible que había. O que aprendeu en... Para tener poca voz, Pili Bravísima. cantó de todo, coplas, picardías, cuplés, de todo. Sí, pero que sabía entonar, que ao final é o que conta. Magnificado xa para coñecer as historias das persoas pois que veñen asuntos para dar un xiro á súa vida, comezando cun cambio de imaxes. Hasta aquí preparado o noso xurado, Pili, Parada hoxe. Ai, que a última vez que estiveches aquí, Parada. Eu sigo co cambio de imaxen que me fixeron en Xuntos. Que guapo estás. E presumo que che durou, que sepas o cambio que tú me fixeches cando vou a calquer televisión e todas as maquilladoras, as peluqueiras, todo. Ai, que ben te queda. Da televisión de Galicia. E da Gran María que fai máxia benvida E pois aquí cortaron neste o pelo programa. que ainda continúa. Mira que ben me Eu queda. xa chivo observando, digo, ainda lle duran as mechas, Sí, ainda lle duran. señora, ben feitas estaban as mechas. Cola temos para vir aquí o Cambiemos Xuntos con Nosa María. Bueno, pois unha sección que nos fai moi felices porque a xente a verdade é que vemos cambios espectaculares por fora que os que fai María, pero tamén de como os animamos por dentro, verdade, María, que tamén é importante. Importa moito o estado de ánimo. Eu son porque outro. a que sí? Bueno, non sabes que o se que che ve lido. outra sonrisa, Desde que me cambió o estilo na Tele Galicia, de verdad. Hasta hoxe chegache un descapotable. Teño que botar a xente, non podo ligar máis, non podo ligar máis. Eso fainos moi felices. Bueno, pois imos conocer xa a primeira historia da tarde. El chamase Ramón, ven de Brión e carpinteiro. Benvido, un aplauso. Que tal, Ramón? Sube aí a peana, pégate ben o micro, para que te escoitemos ben. Pomos te o contador. Adiante. Bueno, pois eu viña para facer un cambio de luz, a ver, todo o mellor posible. E bueno, pouco máis teño que decir, é decir que darlle unha sorpresa á muller e nada máis. Ajá. O sea, que el ven aquí para facer feliz a súa muller, Pero Pili. conozca a muller, cando chegue, igual dice, non, usted non entra nesta casa, nesta cama non entra tampouco. Igual temos que facer un cambio Claro, discreto. discreto, ben Que dicho. te gustaría cambiar, Ramón? Da forma de vestir... Sí, bueno, todo. El cree como Parada. Todo vai ser imposible. A mí gustame moito o color de... plata, Para mí, precioso. eu quería o color ese, para mí. Na próxima poñémolo así, Sí, vale? color plata. como Plata, el- precioso. Aquí milagros tampouco facemos. Bueno, Milagros non facemos. Ui, Pero entendo. eu
si tuviera que facer un cambio, máis que nada faría yo de vestuario, non? De vestuario, verdad? Porque o pelo A mí me moi gusta ben. o pelo. A ver, rebaixalo un pouquiño polos lados, Sí, xa ten claro. un pouco redondo e tal, pero bueno, eu creo que sí, pode facer moitas cousas. Sí. Pero igual te quere copiar a ti un pouquiño, Sí? Sí, Ah, eu pues creo que pode sí, que te ser. estabas mirando moito e dixo, parada, Unhas cando mechas. chegaxe no Para mí descapotable. foi Un éxito. especial, un Ves, éxito ves, total. Unhas mechas así como as de parada veste ou non? Non tanto, non tanto. Son máis atrevido que ti. Claro. Máis Arriscado, pero non moito, non? Sí, Bueno, un pouco, sí. pois nada, en definitiva aquí do que se trata de facer feliz o xa muller. Sí, exactamente. Bueno, pois estamos preto de San Valentín, eso non está mal. Pois, non, claro, isto igual está facendo aí San con Valentín, esa... o 14 xa. Claro, Nada, non queda nada. esa semana. Pois nada, agarda aí ao lado da nosa mesa e moita sorte. Imos lle dar un aplauso ao noso primeiro concursante, a ver que pasa, a ver que decide o noso xurado. Imos coa seguinte, chamase Sabina, ten 71 anos e vende ordes. Un aplauso. Que ben, Sabina, benvida. Benvida. Sobes aí a nosa peana. A ver, baixamos igual un pouquiño o micro. Así. Aí. Ok. Veña, pois 90 segundos que empezan xa. Contanos. Bueno, eu vim para cá para que me puxeran un poquinho máis bonita. Porque agora vai para vello, pero eu quixera un arreglo para ver como me vexo, porque non... Aquí as peluquerías son moi caras. E as cousas, e un ter o pelo ben, ten que ir cada 15 días. Entonces, bueno, eu vim por eso, a ver como fan. Bueno, 15 días tamén podemos Sí, dilatar sí, un pouco máis o pouco momento máis, da peluquería, pero bueno, ti queres verte, e que te gustaría facerte? Bueno, que me arreglaran o pelo, Pégate ao micriño. que me arreglaran o pelo, Sí. que me puxeran máis lisitas da cara. Eso é difícil, Nunha non? tarde non sei se podremos, Operar non operan. De momento, Un operar lifting non, un lifting non. Isto é o primeiro. Pro E lifting. bueno, así, Ajá. despois, eu vim de Venezuela, xa hai 5 anos, vai facer 5 anos, 5 non 6 anos. E xa se pode imaginar como ven un ven a unha man adiante e outra atrás. Claro. Non sai nada. É triste. É moi triste. Eres galega, eres aquí ou... Son gallega. Ti eres daqui? Sí. E foches para lá a traballar? Fun para levaronme aos 11 anos. 12 anos me levaron. Era máis sencilla, pero mira, por a edad que ten, é máis xoven que Sara Montiel. E 71 Sara Montiel anos ten. levaba os ollos ben pintados, a boca. Claro. E ti gustaría che ir así tipo a Sara Montiel? A ver se poñemos a Sí. Montiel. Sí? Se eu o que Pestaña postiza. O que queiran facer, eu Ti deixaste. Eu deixo. Ai, que ben. Faz o cambio por ti ou por o marido porque queres buscar novio? Meu marido morreu. E queres buscar un novio novo? Aquí, se tuve un e non fai falta máis. Ya quedaste farta. Un marido, non, No. non me fai falta. O sea, que o cambio por ti. Se fora unha persona, Sí, como Dios manda, pero quedan poucos. Como eu, quedan poucos. Que xa está pillado. bueno, Que mírame con picorría. Ui, sí, Ya dixemos o de Sara Montiel e mírame tipo Sara Montiel. Sí, así con picardía. esa mirada, Échate a la cama, échate. Pois nada, Sabina, agarda Nunca é aí tarde a la para nosa nada. mesa e moita sorte. A ver ser esa escollida. Agarda aí un momentiño, imos a coñecer... de Ramón. onde? Aí con Ramón. Baixa despacio. Baixas ben? Achúdoche? Non. Non? Veña, perfecto. Pois imos a coñecer o noso seguinte concursante que se chama Iván. É programador informático. Benvido, Iván. Bueno, a ver, espera que te suba aquí un pouco, non? Aí. Veña, Iván, 90 segundos para ti. Contanos. Bueno, pois eu veño a Cambiamos Xuntos porque necesito un cambio moi grande na miña vida porque
levo xa bastante tempo en tratamento, perdón, estou un pouco nervioso. Non me gusto, realmente non me gusto, non dou atopado punto. Levo xa varias parellas, todas rupturas traumáticas, levo xa non sei cantos anos, xa non sei nin como vestir, non sei que roupa poñer, si colores, si negro, desde que non teño pelo, pois tamén non sei si deixalo así, si rapalo, si afeitar a barba, poñer, non hai, perdón, Tranquilo, Iván. E nada, eu viña a por un cambio porque, non sei, eu entro nas cafeterías, vexo que a xente lle din que eres guapo, tal, a min, hola, bons días. Que non sei. Pero non é feo. A min, Non é nada feo. que non sei, a min a única que me decía guapo era a miña avoa, que na gloria estea, que era fan de Saritísima, era moi fan dela. A verdade é que perdón. Tens que cambiar de cafetería. Sí, é verdade. É verdade. Tens que cambiar de cafeterías. Xa che digo, Pil, estou super desmotivado, non xa che digo, non sei xa que poñer. Viñecho o lugar ideal. Viñecho o mellor sitio. ¿Verdad? Sí. Tú vas a encargarte de... Claro, a ver. Vamos a ver. Eu se bueno, a Turquía hoxe non te podemos levar a poñer pelo porque non nos dá tempo. Non nos dá tempo a poñerche pelo. Pero podemos facer cousas, podes estar tranquilo, podemos mirar o vestuario, podemos mirar de ao mellor facerche deixar crecer a perilla, afeitar a barba, depilar un pouquiño a ceja, que tamén abre un pouquiño o ollo, a mirada, sobre todo que ti te vexas ben, estar tranquilo, porque eres un home guapo, xoven todavía, eres encantador. E os calvos están de moda. Están de moda. Os calvos están moi de moda, os calvos. Non podes desanimarte, Iván, No. agarda aí cos Claro. outros dos concursantes a que penso un poquinho xurado, porque que de novo tedes un marronciño aí importante, escoller entre estos tres concursantes, tres historias que tivemos hoxe, de novo moi diferentes, pero só un vai ser o escollido polo xurado. Será Sabina, será Iván, o que estamos vendo aí. Pois María Parada Pili, dime que tedes que decidir vos xa. as tres son... Merecen os tres un bon cambio, Sí, a porque verdade queren que sí, estar queren estar ben. ben. E tú podes É facelo. precioso, eu podo facelo, Sí, pero tú- outro día xe tuven que facer un doble e sudei a gota gorda. Entonces, hoxe ao mellor un, e despois outro día outro. Ah, tamén pode ser. Sí, sí, Claro. sí, sí, sí. A ver, vos que decides? Si pudeches Decide comigo, ti, podes con María, calquera. Decide ti, María. Decido. Sí. Bueno, pois eu por min a Sabina, porque ten o pelo máis largo. Sabina, A Sabina. un aplauso. Era difícil, Ose, ven por aquí, Sabina, ven conmigo. Bueno, ¿estás contenta? Sí, Hay que ver, ¿no? sí, sí. Bueno, a ver cómo... Encima gratis, Sabina. Gratis, sin pagar Es verdad, nada. que eso te decía Claro. Sabina, o cara que están as perruquerías. Bueno, Bueno. a ver que che fai María, non? Que nervios. Bueno. Igual che pon así un Un luxarilla, pouquiño. charitísima, como estamos vendo hoxe. Era que me poño bonita. Despois xa xa vos está. diréis. Que ben. Pois nada, deixote Vamos nas alá. máxicas mans de María, corre aí con Vamos, Sabina, Sabina. que tedes como sempre moito chollo, nada, logo vemos como quedou ese Moi ben, cambio. moi Un ben. aplauso. Puri, estás como que estamos todos así, emocionados, Puri. ¿Qué pasa, Puri? É que antes Que dicíanolo recordo. Puri, Moitas é vivencias que a Puri. claro. Ay, no estoy en mi mejor día para cantar, pero es muy bonita esta canción. Cantada por Pili Pampín quedaría perfecta. Qué rico Cántamela eres. la próxima vez que venga, venga. Pili. Imos a deixar en alto porque quizáis a cantamos os enxutos, pero xa temos a nosa Pili Pampín preparada no escenario para cantar esa canción que estaban aí tarareando na rúa, que non cantou algunha vez eso de Bésame mucho, Pili Pampín. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después. Bésame,
yo, que tengo miedo a perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarte a los ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo estaré muy lejos de ti. Muchísimas gracias. ¡Qué iluso! Tan bonito, sabe mucho que el premio tendría que venir aquí a besarnos. Pili, Bésanos, que Pili. nos beses. Pero será por mí, parada, por Dios, que os regalos. Ya tiene motivo su marido de estar medio. Y yo le quiero mucho, ¿eh? Todo es amistad, todo es... marido o a Pili? A los dos. Qué elegante, qué bonita esta canción que nos cantou a gran Pili Pampín. Hermosa, sí, señor. Unha das Apareceu con un vestido de transparencias que dicen, mira, Sara, xa son 80 anos e non é para ir con esas O mellor transparencias. tamén tiña medo de que a xente a olvidara, porque xa non traballaba nos últimos anos tanto como traballou, e igual necesitaba facerse notar con esas cousas. Ti Elas pensas que eran que... tan inteligentes, Claro. tan listas. Eu recordo, decía moito Marujita Díaz, que na última época decía xente, é que fai unhas tonterías na televisión. E ela sempre decía, parada, es lo que me piden. Madre mía, verte vestido de tuno coa gran Sara Montiel era algo que Galicia non veu vir. Eu esa faceta de non sabía, Buah. Víctor, sinto descubrir este segredo teu. Pero bueno, Padín, Rematou o tempo de estudar, compañeiros. Rematou o tempo de estudar. É o Pensei que momento viña a cantar outra da vez. clase de sanitismo. E hoxe hai exame sorpresa. pero que me dirro. Exame sorpresa. Así que vamos a organizar isto un pouco rápido, que se nos vai o tempo. Vamos a facer ver. os dous equipos de sempre. Temos a banda da xente con experiencia e a banda dos mozos. Pídevos, por favor, que elixades un capitán. Rocío, parece ben? Ves, o que cotigo, Eu onde estou, nos mozos ou da experiencia? Pero que capitán, saber, non sei, dos novos, quen concursa? Os que ti Padín, decidas. decreta. Temos dous equipos, os mozos e a xente con experiencia. Somos Nombramos, por experiencia. favor, dous capitáns. Veña, Para que veñan aquí a concursar. rápido, rapaces. Javi por un lado, por Javi, aquí, que... por votación popular. Pili, Veña usted por coche, acá. veña, ven conmigo, venga, vos, Pili, acompáñate, vamos a la para un aplausos, poco por de- favor. Veña, claro que sí. Maravilloso. Vamos ahí. Que Bueno, bueno, bueno. no me toque a mí Que neste hombre, que programa. Pili, claro, que en fin. Ay, qué rabia tiña eu a estar meses. Bueno, está. bueno, clase Se de quedan de saritismo, Ay, esto encanta. esto Pero de aquí bueno, ¿esto en qué utilizaba eu consiste, Ro? A ver, pos contanos. niños. Sí, Temos Pacolla. un xogo. É moi sinxela, a dinámica é moi sinxela. Nós vamos ir lendo unhas frases e vostedes que descubrir si realmente as dixo a nosa Sara Montiel ou se son inventadas. Vale. O primeiro en levantar a man poderá contestar. Ah, Hai que levantar a man. Que temos que decir? Sí Si ou que non? realmente a dixo Sara ou non. se as inventamos. E Nós, se teñen dúbidas, Padín? e se teñen dúbidas terán o maravilloso comodín parada. Isto é, Anda. que levantan a man e non saben que contestar. Pois o Parada. mestre parada, bótalles un cable. Ah. O que vaya acertando suma un punto e o ganador, vedes esa maravillosa cesta da 13 que Sí. temos aí? Aí está, ya está maravillosa. O ganador decidirá que elemento de atrezo vai a lucir o perdedor o que resta de programa. É Parece unha cousiña para non Dime. facer trampas, Padín. Cantas veces poden tirar do comodín parada? Porque, Solo claro, unha por cada un dos vale. concursantes. Ah, É O sea, que dicir, tedes que Javi, pensalo ben. unha vez e Pili unha vez. Ué, que divertido isto. Sí. Pois nada, veña, gúzalo. Veña, pois que entre esa primeira frase Frase. desta clase de sanitismo. Pili, vas quedar Adentro guapa, frase. Vas quedar guapa, Pili. Dixo ou non dixo Sara esta frase? Son a máis guapa de España e da galaxia. Non creo que haxa ningún marciano máis belo. Dixo ou non dixo Sara? Veña, levantade a manga, o que se... Torna de Javi, dixo ou non dixo? Non dixo, eu creo que non dixo. Non? Dixo. Da galaxia marciana. Eu tamén penso isto. É certo, punto para Javi. Imos un cero. Bueno, tranquilidade, Pili, tranquila. Vamos alá, que Pili está sentando ben isto da Que clase aquí, de claro, hai sanitismo. que ser rápidos levantando a man, como na Claro, clase. claro, como na clase, igual. Veña, Oye, va. a banda, podedes animar, Imos coa segunda frase, que Pili entre. delegada, Pili delegada. Vale. Dixo ou non dixo Sara? Nacín pobre, pero increíblemente bela. Dixo ou non dixo? Aquí. Turno de Pili.
Sara, sí. Dixo Sara, e iso é verdad ou é mentira? ¡Acerta moi ben! Vamos moi ben. Levamos moi ben esta clase de saritismo. Veña, vamos coa terceira frase. A ver, Vamos, que ahora xa estamos entrando Vamos aí, desempatando. quentando A ver, é motores. que levamos, claro, un programa aprendendo moitas cousas de Sara, claro. Dixo ou non dixo Sara? Sempre durmo co cu ao aire, espida e coas sabas de seda. Dixo ou non dixo? Dixo. E Pili tamén. Oye, vota a estar por non levantar a man antes de falar. Levantei a man. Hai pomos de Padín, sí, Está grabado, señora. Padín. Rocío, que facemos? Damos a palabra a Javi. Respeto a profesora, un pouco de respeto. Bueno, vamos che pasar porque é a primeira vez, Vale. Dixeches que é verdade ou que é mentira? Dixo ou non dixo? Eu dixo que é certo que dormía co cu ao aire e Pili tamén. Eu, cucu, ai, non che durmo. Ai, co frío que me colle. Respeto aos compañeiros, por favor, vos lo pido, Javi dice que é verdade e isto dixo ou non dixo Sara? Dixo Sara! Maravilloso! Moi ben. Bueno, non están tirando nada como de imparada, Sempre ten que haber un Tomaron chapón na notas, sí, clase. señor. Pili, aquí estrategia levantar rápido a man. Sí, E logo home, xa, xa, pero si que- ya sabes, contesta. Si non, como din parada. Ou sabes xa as preguntas, por que levanta antes de... Levanta ti, e despois xa Tomei pensa. nota. Seguimos, Padín. Veña, vamos ca seguinte, vamos alá. Que entre a seguinte frase que dice algo así como: quen dixo que non cantaba ben? Chamaronme da ópera de Milán para facer a ida, pero non me gustaba o vestuario. Dixo isto Sara ou non? Turno para Pili. Non, isto non dixo. Isto vai dicir dixo. Dixo eu. E acerto non o dixo. Vamos por dous. Temos como din parada, Esta eu non a sabía, Dous. Pois era o momento perfecto para tirar do comodín. E para iso cho dan. Non é? Veña, vamos ca seguinte frase. Quedan solo dúas. E a cousa está empatada. A ver que pasa. A froita gústame dura, como as miñas pernas. Oh, qué buena esta. Torno para Javi. Comodín parada. A ver, Dixo ela, me dixo a tal. froita gústame dura como as miñas pernas. Eu creo, non sei certo, pero creo que non, porque ela diría a froita gústame dura como as miñas domingas. Non falaría das pernas. Paréceme que é falso. Ben traído. Bueno. Ahora ti decides. Bueno, vou confiar en Parada, na súa Confía experiencia, en min. na súa amizade e vou dicir que é falso. Falso. E as domingas tamén. É falso que Sara nos dixo isto. É todo produto da imaginación do maravilloso equipo de redacción que temos. Falso. ¡É falso! 3 puntos! 3-2, a cousa está moi reñida. Quen sabe, sabe. A ver que pasa coa última. Imos coa derradeira pregunta, coa derradeira. Vai isto, quen acertou máis? Vamos, Como? 3-2. 3-2. 3-2. Bueno. Guapa, vas marchar pa casa. A última é fundamental. Imos aí. Vamos coa última frase. Veña. Preguntáronlle a Sara con que frase quere ser lembrada e ela respondeu Sara Montiel. Como a parada. Como digo nada, vamos a la parada, a ver. Eu creo que sí, porque ela, ante todo, era Sara Montiel. Paréceme certa. Pois sí, digo que sí. Dice que sí. Pois a Confía en mi, resposta Pili. Sí, sí, derradeira que pode crear un empate ou darlle a victoria a Javi, A ver. ¡Verdad! ¡Maravilloso! Bueno, como temos un empate, Rocío, a quen lle damos a potestad? Que Digo eu, desempata. que como aquí Pili é unha diva, é a nosa diva, Sí. eu creo que o atrezo ten que lucir Pili. Eu creo. O que ti digas, ti esa profe, Padín. Ben podes traer Sí. unha copa. Eu dou Veña, o atrezo. vamos e para ti alá. decide, Ro. Chorizos. Decidimos por aquí con este maravilloso atrezo que vaya a lucir Pili todo o que resta de programa, que será... Ai, ¡Qué orellas máis maravillosas, por favor! Pili, ahora ti decide algo para ir para Javi tamén. Ponme maniquí parisien, maniquí. Bueno, decidímolo na mesa, rapaces, veña. que temos que continuar. Maniquí. ¡Guapísimos! Pim, pam, pim, pum. Gracias, Rocío Marín, grande. Imos a mesa, compañeiros, que temos que seguir. Bueno, qué guapos. Ai, Canta Javi, por plumas Dios. soltas. Madre mía. No, pues eches os cornos de boxe, eso xa non se perdono. Esta clase de saritismo encantoume. Quero pedirvos así, a modo de titular, en fin, unha frase, algo que destacaríades de Sara, así como broche final. Pili. Pois acaba de decirlo Parada, irrepetible. Eu penso que é Eu outra... nome tamén as palabras de Paradis. Sí, irrepetible.
quiero ser artista, asuntos o protagonista. Con peles farrapós, con tal de ser trapós, de estrella solista que fue suspirar. Asuntos, quiero ser famoso, asuntos, sé lo más hermoso. Firmar talonario sobre un escenario, pisar a diario, alfombras de rosas. Asuntos, Por favor, compréndeme, quiero ser artista. ¡Qué maravilla! Aquí seguimos en directo en Xuntos. Bueno, a verdade é que íbamos de temazo en temazo, porque falando da gran Sara Montiel, e agora, pois, este tema que aquí adaptamos, pois, de outra grande de Concha Velasco, verdad, Parada? Hombre. Parada, que aquí o vedes colocado con oso xurado, que esa toma posición, pois, desesando, non, Tani, a ver que talentos veñen os despois da asuntos. semana que tivemos pasada, a ver esta semana. Sí, dádenos un relax, Esto se avisa y da tiempo a que te manden un jamón. A poner un 10 por un jamón. Tenemos que coller esa técnica de Parada para as próximas veces, Pois a ver como ven hoxe o noso concurso. De momento, se vos parece, imos a dar a benvida primeira concursante, que se chama Raisa. Un aplauso. Que tal, Raisa? Bueno, ela entra decidida, co micrófonos a na man, paso firme, que me gusta a min cando entrades así. Bueno, contame, que nos ves a facer? Veño a cantar unha canción que se chama Tómame o déjame de Mocedades. Preciosa. Hermosísima. Bueno, pois moi ben, gustabos así de primeira. A elección do tema foi túa ou... Sí. Encántame esos temazos, 13. Pues Sorprenden un pouco, pode ser, Sí, rapaz de 13 Bo anos. gusto, escolla ten bo gusto. Este temazo, eu estou desexando escoitarte. Pois sí, pero por que te gusta Mocedades? Por os teus pais? Porque, non sei. Bueno, desde pequena escoitei unha canción dela e agora, pois... Que ben, e gustouche, dixeches, pois para mí, pois nada. Pois un aplauso forte para Raisa. Tómame o déjame, pero no me pidas que te crea más. Cuando llegas tarde a casa, no tienes por qué inventar, pues tu ropa huele a leña de otro hogar. Tómame o déjame, si no estoy despierta, déjame soñar. No me beses en la frente, sabes que te oí llegar y tu beso sabe a culpabilidad. Tú me admiras porque callo y miro al cielo, porque no me ves llorar y te sientes cada día más pequeño y esquivas mi mirada en tu mirar. Va. Qué bonito. Bueno, víamos a tu Anai aí atenta á actuación. Creo que lle gustou, por esa sonrisa. Pili. Raisa, queres te dedicar ao mundo da canción? Encantaríame. Sí? Estás indo a clases de canto? Estás Sí. facendo algo, sí? Sí. Canto tempo levas? Un ano. Ah, bueno. Un aniño. Perfecto. Pois o mundo da canción é un mundo no que hai que estudiar moito, así que o meu consello é que para eses pequenos desafíos que ti veches, sigas estudiando, sigas formándote, moi ben indo a clases, e seguro, porque a base tela, seguro que chegarás moi lonxe e cumplirás os teus soños. Pero ti sigo estudiando, vale? Rubén? É interesante saber canto tempo levas, porque sí que é certo que, sobre todo no principio da canción, non estabas moi estable. Había inestabilidades na voz, vale? Que entrabas no tono, marchabas e volvías.
creo que se debe a eso, ao tempo que levas cantando. Eu creo que co tempo a cousa vai ir de aquí para arriba, vale? Pois nada, a anotar os conselliños do xurado e moita sorte na semifinal. Un aplauso moi forte para Raísa. Sí. Creo que recibimos xa a nosa segunda concursante que me din que vai entrar tamén pisando forte no escenario. Danucia Samer. Bueno. Pois non me mentían os meus compañeiros. Hola, boa tarde. Que guapa eres. Pois o mesmo digo, Danucia. Pero guapa non, eu sou extraña. Guapa eres tú. Bueno, sí, a verdade é que o do ollo branco un pouco inquietante, Parada, non sei como ves. Bueno. Que contanos, en fin, o sea, xurado. Sí, é que Pili está ca boca aberta, pecha pregunta, Pili, di algo. Ay, non quería decir nada do ollo, pensei que... Que sí, que había natural, así, ¿no? O sea, que é da transformación o ollo. Este lado non veo nada. Ay, estamos Se bien. pongo así, nada. Estamos bien, el ojo. Originales. Es que yo estoy siempre probando. Como soy modista, estilista, coreógrafa, entonces voy probando. Pero esto fíxechelo ti? Sí, todos mis figurinos lo hago yo. Mi Pero tienes estilismo que es dar un mío. traballo terrible, non? Bueno, cuando uno gusta do que lo hace, Claro, non xa é trabajo. Canto tempo levoute facer este vestuario? Moito. Pois una semana. Moi rápido. En la cabeza un día esta. Daniela, galega non eres, de onde Non, soy de Brasil, vivo en Vigo. Do Brasil, Sí, estupendo. pero vivo en Vigo. Parecese Parada a nosa amiga Regina do Sao. Regina, ten que vir a Regina por aquí que revoluciona o plató. Se alguém queres aprender a sambar, aquí carnaval próxima semana. No, por eso sí, vamos cantando Listo. motores contigo. Pues- Pues nada, Danucia, efectivamente, deixamos micro, plato e té, un aplauso forte. First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong, and I learned how to get along. And so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I'd have known for just 1 second you'd be back to bother me. Oh, now go, walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? You think I'd crumble? You think I'd lay down and die? Oh, no, not I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll be alive. I've got all my life to live. I've got all my love to give. And I'll survive. I will survive. Hey, hey. Bravísima, qué chulo, ¿no? Moi lindo, Vente Daniela, aquí moi por centro do lindo. plato, por favor. Qué guai, non? Que estás nerviosa, pois non se che notou nada. Eso debe dar un traballazo terrible, non? Moitas horas mirando un espello, non? Sí, un poquito. Pero me gusta. Encantó unha coreografía esta robótica, non, Tania? Claro, Además, quería hablar una cosa. Yo tengo como 223 personajes diferentes uno de madre otro. mía, don Carmen. Y estoy sin trabajo desde antes pandemia, porque con la pandemia no me llamaron más nada para trabajar. Iba mucho a Portugal a hacer espectáculos y ahí se cesó los eventos. Claro. Pues nada, Pois aproveita, hai que aproveita conseguir ahora. traballo Claro. para Danucia, esta moza. vamos. Es decir, que notase que está curtida. Habitualmente que traballas en diferentes espectáculos, tes o tu propio espectáculo? No, yo tengo espectáculo propio, no tengo. Yo hago feiras, eventos, cumpleaños, hago espectáculo con marionetas. Vamos,
eres fin, de un todo artista 360. súper completa. A ti para dar gusto Camaleónica. performance. Hombre, pero me da mucha tristeza pensar que con el trabajo que hace non lle den un traballiño Claro. nunha cafetería, hai moitos sitios onde podes Es que es traballar. complicado. Además existe como, voy a hablar, hay como una barrera de discriminación con las trans. Un tabú. Yo soy transexual y desde ahí cuando mira mi DNI ya Pero cada vez menos. ya no tiene trabajo. Cada vez menos. O vaya, o Galicia se se ha esa espabilado o mucho primer nesto. paso, ¿verdad? Para que, en fin, dende asuntos quiero ser artista o estrelato. Pues estoy encantada. A ver, será así. Pues Encantada nada. contigo, es muy guapa. Bueno, ti sí que eres guapa. Dame un micro. Corre aí o backstage. Con eles son os netos do Rosal, Iker e Ángel. Benvidos asuntos. Que elegantes veñen, non? Así un look moi ben. Grazas. Non dixo Sí, que. non se lle Exacto. escapa nada, non se lle escapa nada. Bueno, que vindes facer? Bueno, pues vimos facer un sketch cómico, cortillo, Ajá. e bueno, a ver que tal, ¿no? Bueno, pues a velos, ¿no? A ver se nos rimos un pouco, que sempre apetece. Seguro que sí. Un aplauso para eles. Moitas gracias. Ola, boas tardes, son Arturo Ibáñez, o seu notario. Imos asinar a escritura de divorcio de mutuo acordo de Daniel Monzón e Sara Bermúdez. Por favor, sentade. Eu son Daniel. Ben, imos alá. E a súa muller? Non veu. Como non veu? É que anda moi liada. A lei é a lei. Moi liada. Me está vostede facendo perder o tempo? Co meu veciño. Veciño. Sinto yo, pero baixo o paraguas das nosas leis é preciso que estades os dous presentes na sinatura. O meu veciño tamén. Non. Vostede maila a súa muller. Ah, ex-muller. Aínda non. Pois xa me botou da casa. Teño que buscar un piso. Como? Está vostede en busca dunha propiedade? Sí. Deus os crea, eles se xuntan. Pois xustamente teño por aquí a hipoteca dun maravilloso pisiño adosado e amoblado moi coqueto. Interésalle, verdade? Sí. Falemos das condicións. Trátase dun apartamento de 24 metros cuadrados De salón. de piso. Ah, menos que limpar, Non me toque. Por non falar da localización. O barrio residencial... Isto non é importante. Conta cun amplo... cun salón só, cociña de 2 fogóns, litera de arriba, litera de abaixo e incluso un servicio unipersonal domótico neumo mono ultramicroscopic silico volcanoconosis. Como? O baño. Ah, Interésalle, verdade? bueno. Pois solamente tería que firmarme aquí abaixo. Fíxese nos recadriños, aquí. Vale. Aquí. Pois xa estaría, bueno, déixeme decirlle darlle a noraboa porque acaba de facer vostede o negocio da súa vida. O único que xa falaremos de cara a semana que ven do tema do divorcio. Nova compra, bens gananciais, hai que repartir. Desculpa? A lei é a lei. Noraboa. Sara, acabo de conseguirte a metade dun apartamento. Tiña razón, é tonto perdido. Logo nos vemos, quérote. Maruch. A lei, non? Qué bueno, qué maravilla. Bueno, o risómetro non minte, non? Moi simpáticos, ágiles, moi ben. Eu estaba, bueno, vexo que sodes estudantes de interpretación, non? sí. Pero é que eu estaba vendo a uns actores facendo un sketch en televisión ou nun teatro, de verdade, noraboa, encantoume o texto, encantoume a vosa interpretación, increíble, noraboa, chicos. Ten en conta que só teñen 19 e 20 anos. Sí, que son uns neniños. Un raparigo, pero... Moi ben. Parada, A mí encantoume. Os martes e 13 galegos. Son estupendos. Tedes futuro nesto, moi ben, o guión está moi ben, a interpretación estupenda, Sí. teñen futuro. Esa rapidez na que dixeches unhas frases, unhas palabras, digo eu, pero como fixo este chaval para dicir eso que non trampallarse? E logo dicir, Tania, tamén o que decimos outras veces, que facer humor non é nada sinxelo. Guión inventástelo vos? Sí. Sí, pois está genial, de verdade. Captaron a esencia das inmobiliarias. Total. Captaron a esencia. A mí vamos, o que me dá todiña. pena é que ten que repartir o piso. Xa non é moi grande o piso e por encima telo que repartir. Vai por Dios. Noraboa, rapaces, fantásticos. Corred aí detrás do escenario.
E xa estamos con noso seguinte concursante, Marcos, benvido. Gracias. Bueno, Marcos, que nos ves facer? Bueno, pois viñamos facer aí un cante, intentar cantar aí unha canción. Unha canción, pero de que estilo? Esta vai ser de flamenco. Como que eu pensei que me iba a decir un reggaetón ou así, non sei, como que me pejaba máis. Gústame todo tipo de música, pero De onde ves, Marcos? eu vivo aquí agora, pero son de Carballo, máis ben de Entre Cruces. Ah, de Entre Cruces. Notei un acento desde que chegaches, Sí. Mira, Marcos, levas moito tempo cantando, estás en algunha orquesta? No, eu cantaba así, máis ben entre amigos familiares, sin, bueno, entre xente conocida, máis ben. Nunca me puse nun escenario. Hoxe é a primeira vez? Sí, bueno, a teléfono algunha vez, pero cantar eso nunca, é verdad. A primeira vez que estás en un plató para cantar. Sí. Pois ves moi tranquilo. Moi tranquilo. Ven un poquinho descamisado, Sí, non, eso Pili? sí, pero fai calor, a mí o fai toqueciño flamenco, non? Digo eu. Sí, é rollo flamenco. Pero por que flamenco? É o estilo que máis te gusta? No, justame máis, rap tamén bastante. Variadizo. Igualito. Pois estamos O caso é que non se me vai a letra despois. Pois estamos todos invéntala. cunha intriga tol. Seguimos aquí no nosos asuntos, quero ser artista, estou con Marcos, que nos contaban desde a publicidade, que nos ven a por un pouco de flamenquiño a tarde, non, Marcos? Vamos a dar, a ver. Bueno, que nos vas a cantar, por certo? É de borrachera, de fondo flamenco. Borrachera de fondo flamenco. Bueno, non está mal. Unha cousa, Pili, que me ten un pouco inquieta esta tarde. De Arabanciña? Estou aquí. Que chamaches por ela, home? Que encántame, porque en canto a nombras, está atenta, parada. Home, porque eu estou atendendo todo o programa, non como outras, verdad, Pili? Ela sempre ten que poñer a puntilla. Co Arabanciña gustouche o programa de Sara Montiel? Bueno, eu quería facer un tema, pero non me deixou dirección. Que me dices? Sí. Un tema de que? A violetera ou que? Por exemplo. Sí. Calquera, son moi fan de Sara Montiel. Mirade, sí. teño que deixaros que estou traballando aquí co Porco Paco. Vale, a ver a quen lle cae mañan a entroidada. Porque outro día as papeletas comprounos todas unha señora rubia que tendes aí. Que non Vino é... en un barco de nombre extranjero. Madre mía, Paco Mañá, A quen lle fará entroidada? Madre mía. Eu solo digo que Paco me vai facer boa. Parada, por certo, ti mañá volves aquí a Asuntos, non? Sí, pero non me tocará a min. Ai, non sei. Tócame a min. Xa podemos descartar que Paco mañá non é parada. non É verdad, non Rubén, podo vir é mañá. verdad, como vai Cantas papeletas atando... compraches parada? Ninguna. Que ti sepas. Tengo un billete de volta. Madre Aberto. mía, Paco, eso será mañá. A ver que nos fai por aquí, pero de momento veñimos a escoitar xa a Marcos. Un aplauso moi forte. Eso é, vamos. ¿Cómo pasó todo sin darme cuenta siquiera? Te apoderaste de mi persona y como una borrachera. Puedo controlarme o a lo mejor no quiero, que ya no puedo negarme y a la droga de su beso. No sé si me equivoqué y adicto soy de tus labios y tu forma de ser desde el día que lo probé. Dame de beber, ay que quiero estar borracho, el alcohol será tu saliva y tu boca será el vaso. Vamos, dice, quebradero de cabeza, te veo luego recaigo y me inunda la tristeza de no tenerte en mis manos. Entre dulce y amargo soy esclavo de tu sabor, el que me va colocando porque pierdo la razón. Y a donde quiera que voy y eres como mi sombra, que ya tengo que decir, borracho y a mucha honra. Dame cómo pasó todo sin darme cuenta siquiera. Vamos.
Ola aí, Marcos. Bueno. A mí encantoume eso. Eras de Carballo, dicías? Sí. Como facía aí a ese andaluza, Sí, Carballo justalle moito a andalucería esta. Vamos a ver. A ver, Pili. Marcos, ti atreverías, porque dixetes que gustaba o flamenco, o rap, a cantar un tema aquí con Tania Beira? Sí, non hai problema, a ver. A ver, ahorita lle quita lo puesto a Rubén. Tania ven o ser moi flamenca, Eu verdade? veño flamenca, pero esta canción non conocía de nada, tamén te dijo. A ver. A mí encantoume porque Marcos pusolle moito sentimento andaluz de Carballo. Pero temos que cantar algo andaluz, sí ou sí. No, unha moderna, un rap destes ou algo así. Un rap, si con chabosito tamén. Bueno, eu que sei, algo parecido, a ver. Bueno, te gusta Chelino Vargas, non? Tamén teño. Bueno, a ver, con que nos vades deleitar, Tania Beira? Ti sabes a de la bachata esta de te bloquees máis ou menos, bailo a mellor no pub. Ai, pero baila bachata tamén. Ai, se flamenco, bachata, veña, vamos a estar aí, veña. A ver. Eu poño a unha chuleta, A capela, madre mía, que nivel. A ver. Te bloqueé de Insta, pero por otra cuenta veo tus historias. Tu número lo borré, no sé para qué, si me lo sé de memoria. Me hiciste daño y ahora te extraño. Dale. Marcos E non aunque ves sé gafas como eu creo que Marcos é máis de bachata. Mira, Pepa aquí. Como se baila bachata? Veña, enséñame. A ver. Ando manejando por las calles que me dejaste, bailando las canciones que un día me dedicaste. Bueno, Marcos, eu non sei, Bueno, moi ben. Marcos, pegarlle mellor ao flamenco que a bachata. El foi sincero, dixo que a bachata gustaballe máis bailala no pub que cantala. Depende. Decir dixo. Bueno, parada, gustouche? Sí, pero eu creo que ten que aprender a cantar menos ca boca e máis co corazón. ¿Verdad? Estou de acordo. Sí. Marcos, tes Non é algunha... cuestión da boca solo de cantar, hai que cantar desde dentro, e sobre todo flamenco, casi todo, pero desde dentro o flamenco queda moito mellor. Tes algunha aspiración, Marcos? Queres ser cantante de orquesta? Queres... Por si alguén te está vendo, si algún compañeiro de... Estas cousas, pois, probas para, bueno, pois, se sale ben e tal, pois, intentar seguir adiante, non? Estupendo. Moi ben, ti pasachelo ben. Pasalo ben tamén, Ti sobre todo. pasachelo ben, ose cantando aquí. Sí, sempre. Pois eso, máis importante. Corde aí detrás do escenario. Estou con el, Abel, benvido a Asuntos Quero Ser Artista. Que tal, como estás? Aquí estamos, bueno, vamos a facer un pouco de maxia. Un pouco de maxia, Xurado, outro mago aquí no noso concurso. Non, vamos a facer maxia. Vou intentar. De onde ves, a ver? De Ourense. De Ourense? Sí, aí de Ourense. Dedícaste a... No, a esto? son estudante, pero xa levo moitos anos facendo magia. Bueno, desde que entrei na universidade vaise perdendo un pouco a práctica, porque claro, non hai tempo para todo. Lógicamente. Pero bueno, Tira a universidade ainda vamos por aí. Bueno, a ver, non sei que che diga. Entonces, bueno, como o outro día a ti, Pili, fixeronte bailarina de hip hop, hoxe vou traer a Tania e a Rubén e vou nos facer eles magos. Bueno, Así que... Pois veña, un aplauso. Imos, que a mí Tania máis Rubén. encántame, sei que gracias. Ai, que ben. Que guai. Ti mandas a ver. Non sei si queredes porvos aquí por si non vedes moi ben, non sei. Nos temos que poñer mirando para aí. Vos aquí atrás. Non sei aquí atrás. Aí atrás, Veña. porque nadie pode ver. Entonces, solo vos. Vale. Trae aquí unha baraxa vermella. Mira, a ver. Cámara... Claro, porque non lle podemos A dar a ver, espalda. é que non lle podemos dar Senón a xente na Ai. casa non ve Unha nada. baralla vermella, podemos ver que son unha baralla normal, todas as cartas diferentes. Vale. Entonces, quen quera vermella? A ver, eu que me combino co vestido, Entonces, claro. mira, os magos pomos, para que seas unha boa maga, os magos pomos a mau así. Tens que pôr a mau así para coller ben a baraxa, vale? Vale. Entonces, agarra aí. Sí. Vale, ahora vamos a darlle unha a Rubén. Que me combina perfectamente as Sí. uñas, o vestido, todo, unha cousa. Vale, temos aquí unha azul. Vemos unha baralla normal, carta diferente. Bueno, Diferentes, mezcladillas. Entonces, igual, a mau. Eche mellor Ahí. que collas que a izquierda, eres diestro. O que pasa é que o chaval levou un Ahora, golpe un día e ten aí o dedo un pouco. Apreta aí. Vale, agora eu vou sacar outra baraxa para guiarvos ben o que tedes que facer. E aquí teño outra, será por barallas. Dios mío, ves cargado como Entonces, tedes que ir un pouco máis para atrás, para que nadie vexa o que facedes, ni siquiera vos. Vale, vades pasar as maus para detrás da espalda. Aí, que nadie vexa.
Seguides así, co isto agarrado. Entón, agora, ides coller unha carta así polo medio e pola boca arriba. Vale. Así, aquí Mira, que custa un pouquiño. Un pouco, non te... Non podo mirar? Non sei ni se teño dereito. A quitamos e pons... Sí, así. Moi ben, está, sí. Sí. Vale, ahora colledes e cortades así para que a carta quede perdida polo medio. Moi ben. Vale. Estaría tamén. Tédelo. Sí. Cando teñades sacadas máis para diante, Tá. pode agarrar así o mazo. Vale, descarga así, miradevos, e agora vou dar a maxia. Vale, xa está feito, xa tes a maxia dentro, non hai problema. Anoto, Agora, asinto. tedes que coller... Eso, jases. Agora buscade aí que carta lle dastes a volta, que sea cada un, sin problema. Aquí. Xa Vale, aí encontrei. está, non? A ver. Ensino. Sí, podemos ensinar un pouco. Temos a mesma carta. Pero espera. Vale. É a mesma carta, é a Sí. mesma carta. Non teño nada máis. Total, estou a flipar, Pero como é posible se... Pero se non fixemos nada. Es que non podo dicir palabras. Pero se fixemos nós, como fixeches ti? Dimos a máis, entón. Que somos magos, Tania! Que somos magos! ¡Somos magos! Mira pa aquí. Onde está a miña cámara? Onde estamos aquí? Que temos... Que, de verdad, non fixemos trampa, xuro por... De verdad, non fixemos... Estás a flipar, es que... Non te flipes que isto non nos sale despois solos, ¡Qué bien! Bueno, un Oye, aplauso Moi para ben, moi ben. Sí, isto xa... Bueno, a ver que deixaches flipando, guardamos, surado. Ven aquí conmigo que se te besa ben aquí no centro do plato. Bueno. En serio. Eu que non sabía ni se teña a carta do dereito, do revés, estaba aí dándolle... Que vos fixestes. Eu dimos a máxia, pero vos fixestes. Tamén che dixo unha cousa, de paso que me dá la maxia, podierme meter un billete de 50 euros aí en medio, que non me parecía mal ningún, O problema, cando fago isto, pega unha tos. Bueno, a ver se temos unha botella de agua por aí. Ai, mi madriña do carro. Que susto. Ai, espérate. Ai, mi madriña. No dejaba. Esta na pandemia con papel de baño, pero... Xa matos de darlle a máxia aquí aos compañeros. Mi madriña do carro. Tiñes unha de flemas aí dentro Sí, de viña, non che vou dicir onde viña. Estou flipando. Que susto me meteches, Abel, madre mía da miña Este vida. factor sorpresa subiu puntos, Sí, é verdade. A ver, farías algún truco de maxia para que nos invitados? Hombre, se me pides así, habrá que facer. Perfecto, Que maneras falar con todo eso na E tú faz que calargas o billete. A ver, teño algo por aquí eu. Veña parada, ven Un pa aquí. billetiño. Faicho el, Sí. eu teño varita mágica. De verdad. Se me vas das cuartos, vou che quedar con eles, Ah, Veña no. Pon Parada, tú os vai ali, cuartos. Para, que te ven, pide que aí? se quere facer un truquiño. A ver. A ver. Tes por aí o teu móvil, que vamos facer algo con O móvil sí, teño aquí. Vale moito este móvil, Entonces igual, último modelo que se dobla é moi caro, Non te quedes co móvil. Podelo desbloquear aí. Desbloquea. Non está con pinchado, Poñedevos verdad? máis No. para adiante, rapaces. A ver que fago. Os segredos de parada. Ya está. Está? Veña. Vale. Deixarmo? Sí, bueno. Non vou facer nada. Deixo, non o regalo, deixo. Ah, vale. Vamos a facer unha cousa aquí. Tú tranquilo. Como para estar tranquilo. Compreino a semana pasada. Este non lle estarás lendo os whatsapps? Non, Ollos de Oye, rayo láser no de guardes, parada. Vale, ahora necesitamos... Bueno, igual non necesitamos nada. Vale, vou pasar así as cartas moi lentamente e quero que tú me deteñas onde ti queiras. Onde ti queiras non podes tocar que se perda máis. non. Deténme, tú deténme, dime Xa. cara. Aí, Sí. esta paso dúas cartas máis. A da izquierda. Esta? Esa. Seguro, vale, mira, é importante que a vexa, solo vea. Sí. Ve de la voz tamén? Sí. Vale, ahora, mira, pon tú así a mão. Sí. No, al revés. Ah. Ponlle o móvil encima da mão. Toma. Mira. Non toquedes, No. Atento, vale. Crees que pasou algo? Eu creo que sí, tú desbloquea o móvil. Quedou retratada. Que se vexa, desbloquea o móvil. A carta non pode ser. Non pode ser, a ver. Pero fixen mal, estou nervioso. Está nervioso, home. A ver. Olvídachelo pín para. A carta. A carta. Enseña a cámara, A carta. A que cámara? Aí. Fuerte. A carta. É moi bon. É moi bon. Estou Increíble. Gustouche? Moito.
Gracias. Bueno. Este rapaz vale ten parada. futuro, Este rapaz vale parada. ten futuro. Volve con móvil pra mesa, non se saque... Bueno, Rubén, valoración final, antes de que se vai ao backstage. Pois mira, gustoume tanto o truco ese sorpresa que fixo, que ademais, así sin ter nada previsto, lle fixeras un truco a parada, e ademais que os trucos pareceme que están moi actualizados, incorporando tecnoloxía, o sea que a verdade que gustoume moito. Gracias. Que ben, moi ben, Pili. Parabéns, Ayu, dixen, tes moito futuro. Tes 23 anos, pero si sigues así, serás un gran mago. Tes unha filla para él? Teño dúas. Dúas, pois xa que non se escape, Pili, que non se escape. Abel, un aplauso moi forte para ti. Corre como que estéis. Acompáñanos a Nelly, moi boa tarde. Boas tardes. Bueno, Nelly que ven cun sombreiro mexicano. Non sei se terá que ver coa túa actuación. Algo ten que ver, algo sí. Vanos transportar a México. Ojalá. Vanos cantar unha rancheira. Mira, Pili, como sabe. Me imagino. Pois nada, Nelly, o plato é teu. Un aplauso moi forte. Este amor apaixonado anda todo alborotado por volver. Vou camiño á loucura, ese todo unha tortura sen querer. Rematamos hai ben tempo, pero xa é o momento de perder. Para ti toda razón, sempre mando corazón. E debezo por volver. E volver, volver, volver. Os teus brazos outra vez. Loitarei por te querer. Eu sei perder, quero volver, volver, volver. Que bonito, Nelly. Gracias. Que cara de contenta ten despois de actuar, Pili. Que bonita, Nelly. Ibache preguntar si era a primeira vez que estabas nun plató, pero no, vexo que ves de recantos. Pero no 2014, fai 10 anos, non conta. Pero aquí teño outros dous recanteiros. O sea que, imagínate, notase. No, moi ben, notanse as tablas no escenario. A min encantoume como te desenvolveches, ao teu timbre de voz, a canción é preciosa, así que enhoraboa porque a min transportáchesme a México. Vouche contar un secreto bueno a todos. Temblábamos o labio. Moito, moito, moito. Nelly, estás te dedicando á música? No, xa non. No, non estás en ningún grupo, orquesta? Estuve un tempiño bueno, empecé como todo, nun dúo, nun trío, logo nunha orquesta, pero xa fai que non. Ahora fago uñas. Pero gustaría che dedicarte profesionalmente a isto? A música sí, pero as orquestras non, porque é un moi sacrificado traballar de noite. Bueno, aí Tania dará fe tamén, claro, o oficio pois duro como a todos, ao fin e ao cabo. E digo, unha rancheira, por qué? Gustache este xénero? Gústame moito, non sei por qué, dame moito sentimento, noto que empatizo moito ca canción, entón son temas que me gustan. Claro, é que as rancheiras paradas algo teñen ese sentimento, Eu non? estaba pensando máis que na música, xa que cambiei en xuntos o pelo, podía cambiar as uñas. Facerme unhas boas uñas para volver a Madrid con unhas uñas que Pois chamen... vamos facer un inciso, que escoitei antes algo dun xamón. Eu non quero facer a pelota, pero é a feira do cocido en Lalín. Entón, eu son de Lalín. Eu daba un punto máis trouxer a súa. Pois xa está, aquí que mañá o cocido. Pois mañá estaremos por ali, así que, bueno, atentaron porque igual estás aquí de volta no programa. Mañá trae unha pota del. Que menos. Vamos a pensar, si ven mañá. Ose de novo vai estar moi reñida. Orgelos trae 8 seus de órdenes. Bueno, Yo marisco Rubén. Traio marisco mañá. Marisco Rubén. Encántame como parda non dá puntadas en fío, el quererse coa experiencia completa de Fillo, xuntos. aquí o que non chora non mama, miña filla, por favor. Eu choro e non mamo nada.
Ai. Bueno, Nelly, que é un placer, moita sorte na semifinal, que hoxe volva a estar a cousa moi reñida. Un aplauso moi forte. Por certo, esta noite saberemos quen vai ser o noso representante ou a nosa representante en Eurovisión. A ver, que me tendes aquí hoxe estás olvidándome moitísimo. Bueno, é que esta escalada... A que vai a Eurovisión? Igual que era iso. Ai, ao mellor tô meu salto á fama, cantando. Non teredes esa sorte. E serías capaz de facelo en Eurovisión e non aquí mañá que teremos Garavanciña Xuntos Visión? Como que Xuntos Visión? Xuntos Visión mañá aquí. O de mañá vai ser... Eu debo este programa. Pide por esa boca, solo ti, os outros esas pedanistas non, pero... Que mañá imos a estar aquí disfrutando dun espectáculo en vivo cos nosos colaboradores que, en fin, vanse bater en duelo a ver quen gana a primeira edición de Xuntos Visión. Eu quédome, mañá quédome para cantar o la, vivo cantando, enséñame a cantar. No, porque cancións que conocemos todos. Vas a coñecer mañá unha gran persoa, ou persoaxe, ou home, ou muller, ou o que sea, que se chama o noso querido Porco Paco. O Porco Paco. Que mañá chega, mira Tania. Mañá chega cargado con unha mochila que non vades a saber por onde sair. Mañá conocerás o noso entroideiro, Porco Paco, que a semana pasada revolucionou o plato. Eu só lo falo, José Manuel mira as caras de Tania, Pili e Rubén. Ai, non durmo xa. Ya verás, que Porco será? Vai ser moi divertido porque teremos Xuntos Visión, Porco Paco. Falaremos con algunhas estrelas da música amigas, por suposto, de José Manuel Parada, que conquistaron Eurovisión fai moito tempo, ali estiveron pioneiras, coas que falaremos mañá. Damos unha pistiña dunha delas, polo menos. Polo menos a primeira representante que foi a Eurovisión e que cantou Estando contigo, que despois fixo moi popular Marisol, pero antes estuvo na Eurovisión unha cantante que está retirada, que non fala, non dá entrevistas fai moitos anos, e por amistad que ten con este programa e contigo, mañá vamos a falar. Quen é? Veña, dilo. Conchita Bautista. ¿Os acordáis? Conchita Bautista. Bueno, y Betty Misiego, qué bonito. Betty Misiego tiene una historia preciosa. Ella tenía que haber ganado el Festival de Eurovisión y el jurado español votó que le quitó el primer puesto y quedó en segundo lugar. Hablaremos mañana también con Betty Misiego. Madre mía, vense programón este domingo, eso será mañana, pero agora ocúpanos o momento que nos encanta xa neste punto do programa, que é ver o resultado do traballo de María, a nosa super estilista. Xa sabedes que aquí veñen todos os sábados 3, 4 persoas dispostas a dar un xiro ás súas vidas, empezando por un cambio de imaxe. Hoxe tivemos unha escollida e aí estivo María toda a tarde traballando. Vamos a preguntarlle, pois, como foi a cousa. María, benvida, un aplauso. Maravilla. Encanta a enerxía que trae esta muller sempre, despois de estar toda a tarde sen parar. Bueno, deixei a Sabina guapísima, con un glamour, unha finura, decir que a xente a veces pensa que cos 70, cos 75 anos, que non se poden facer grandes cousas, que non van a peluquería, que xa, pa que? No, de verdad que no, que lle quitamos 20 anos, sinceramente, parece outra persona. Dixo que non iba porque son caras. Sí, bueno, sí. A ver, tamén é verdad que o tinte a menudo, pero con unhas mechas que duran máis tempo, en vez de ir todos os meses, por vas cada 2, non é o mismo. O caro das peluquerías é o color, pero a ver, porque o produto está moi caro, porque hai que traballar cunha boa mercancía, pero facendo unhas mechas, as mechas duran máis que o tinte. O que dura, mira, cambiei o pelo, fai 4 meses e ainda me dura. Un cliente así non é rentable, ¿eh? No, hai que ir todos os meses, mes e medio. Pero fixeches ben que pasou o tempo e queda ainda mellor. Exacto, mellorou co tempo, como el, mellorou ainda co tempo. Guapísimo. Bueno, que bonito esa mensaxe que acabas de deixar, que o falábamos antes cando falábamos de Sara Montiel, da importancia de seguirse peiteando, maquillando, pasados os 70, os 80, da igual, non? Sí, eu teño moita xente que os viernes, señoras de 80, de 70 e pico, que veñen todas as semanas á peluquería, e marchan
estexan tan contentas, ademais ese rato de estar unhas cas outras, que despois imos ao café, non sei que, séntalles tan ben que ainda esta semana unha señora estuvo malita e funlle á casa e dixo: ai María, quedo tan contente, xa parece que estou millor. Claro, de verdad que o sentirse ben axuda moito, dá igual a edad, dá igual a edad. Claro que sí, cambiamos por fora, sentímonos mellor por dentro, que iso é importante. Bueno, pois eso, estou desexando ver a Sabina. Vale, vamos a vela. Venga. Baixamos, como sempre, luces aquí no plató, apagamos monitores, porque xa sabedes que durante todo este proceso os nosos concursantes non se ven, non saben o que lles estamos a facer. Así que veña, 7:32 minutos da tarde, imos a recibir a Sabina. Un aplauso. Gracias. Espectacular. Gracias a todos. Bueno, e aínda non se viu. Ainda non se viu. Bueno, achégate un pouquiño máis pa diante para logo verte ben aí no monitor. Veña, non a facemos esperar máis, compañeiros. Imos a descubrir a nova Sabina. Que tal? Que tal, Sabina? Madre mía, que parece outra. Como te ves? Como te ves, Sabina? Ben bonita. Como decía ela, unha palabra bonita que venezolana é chévere. Chévere, ¿no? E que imos lembrar, compañeiros, como chegou Sabina a Xuntos fai nada. Mirade que outra persoa. É outra persona, Sí. Canto fai o arreglo, por eso que hai que arreglarse. Claro que sí, mírate o pelo, esa camisa. Esa camisa que lle queda espectacular, con ese pantalón que dixo, este pantalón é tan bonito, decía ela, este pantalón é tan bonito, tan cómodo, ¿verdad? Que de repente te levo pa casa. Esos bucles, Pili, como a ves? Eu creo que lle quitaron 20 anos de encima. A que sí? Totalmente. Que ben, que importante facernos de vez en cando de aí, encima. parada, un Como te ves? Como te ves? Ben, bonita. Sí. Cando volvan a casa van a pedirlle o pasaporte. Sí, eu Usted creo non que é sí, usted. Ademais está guapa, pero tamén pareceme que están dentro da guapura cómoda, ademais, tamén. Sí. E logo tamén a veces o cambio non hai por que facer ao mellor un radical de poñer un pelo verde, sino un cambio que se adapte á persona. Creo que é tan importante como darlle a volta de 100 grados, ¿no? Sí. Bueno, está espectacular. A ver, Sabina dicía que este cambio non facíalo para ti, que querías verte ben, que te preguntaban por aí, pero queres ligar, Sabina, tal, e ti dicías, non. Ligar? Non. Mira, nin rico nin pobre. Non queres? Eu, desde que morreu o meu home, quedou de home xa. Quedei, dixen hasta aquí. El morreu aquí en orden. Hai 4 ou 5 anos. E ti agora queres vivir a vida ti soa de solteiras? Eu vivo sola. Pois moi ben, pois xa está. Xa lle dixo, non vos metades, que eu non me meto na vosa vida. Moi ben. Pois é unha filosofía tamén. Moi ben. Cada unha na súa casa, Dios na de todos, non? Que se pois perfecto. Pois nada, Sabina, guapísima. María, moitas grazas por o teu traballazo, como sempre. Un aplauso para las dúas, claro que sí. A ver cómo es. A ver. ¡Saludos, Pili! Vaya ambientazo, Belén, como está aí ese bar e como queren a nosa Piripampín, como che manda saudos a concurrencia e Pili. Me encanta o Rosal a min. Que ben, que ambientazo había por ali. Un bico a todos. Ai, xente, chegou o momento, sosteño aquí a todos nerviosos, como non pode ser de outro xeito, xoganse moito. Un deles mañá non volverá aquí a Xuntos, quedará peado da nosa final semanal. Quen será? Pois ímolo averiguar agora, porque comeza
o veredicto. Tania, imos con Raiza. Bueno, Raiza, eu que te dixen un poquinho antes, vale? Que te sigas formando para que esos pequeniños falliños que todos tivemos cando comezamos, e que seguimos tendo a día de hoxe, ir mellorando, vale? Así que moito ánimo, sigue estudando canto, e eu esta tarde vou che dar un 6. Moi ben, un 6. Eu creo que é cosa de tempo, é moi nova, acaba de empezar. A mí gustaríame formar parte de ese tempo que te fai falta. A ver se mañán, se pasas, a cousa vai mellor. A nota é... Non? Es que ao revés, pensaba que era... Que tensión. Un 6. Un 6. Raiza, inevitablemente faltache moito, faltache tablas, faltache perfeccionar un pouquiño controlar esa garganta ao cantar, pero os tonos sobre todo tamén, pero eu non te quero desanimar, eu vou che dar un 7, a ver que pasa. Un 7. 19 puntos para a nosa primeira concursante. Bueno, empezamos aí, imos coa nosa Danusia Summer. Tania. Vale, pois, bueno, a enerxía coa que entrou encantoume, dende logo. Teño que mirar a chuleta pa aquí porque teño apuntado aquí no de Pili, encantoume a túa actuación, sobre todo o que conleva, porque aquí foron un minutiño de nada, pero todo o traballo que conleva, así que eu esta tarde vouche a dar... A ver, Dios mío, que peleámonos todos os días con isto é unha cousa, un 8. Un 8. Moi ben, Rubén. Danucia, eu dicir que o que ti comentabas antes, creo que xa que estás aquí hai que facer máis visible o que ten que ser natural. Que máis dá, home, muller, trans, dá igual, o sea que gracias por facelo visible. Logo, dicir que a actuación maravillosa, dicía Tania que moito detrás, o lip-sync estaba mallao, o sea que a miña nota é un 7. Un 7. Pili. Daniela, o traballo que hai detrás é unha barbaridade, vese totalmente, pasar horas, como che dixen antes, diante do espello, eso leva moito traballo. Eu, pola miña parte, vou che dar un 8 esta tarde. Un 8. 23 puntos, Parada, que sorte que ti non tes que mollarte a votar, O Rubén foi moi tacaño nesta puntuación. Ala. Moi Fíxate que hasta tacaño. vou che dar a razón. Que den un poquinho baixo, pero hai días. Porque ten un traballo moi importante. Hai que buscar de traballo para É ela. verdade. Estades exixente xurado. Veña, imos con noso dúo cómico que nos fixa aquí rir ose moito. Tania. Bueno, esta tarde non estaba vendo unhos rapaces de 19 anos estudantes, senón que estaba vendo unhos actores como a Copa dun Pino, con un pedazo de texto feito por eles, así que noraboa, rapaces, quedeime con moitísimas ganas de volver a ver un sketch voso. Un 10. Un 10, o primeiro da tarde. Buah. Rubén. Totalmente de acordo con Tania, gracias por deixarnos poder ver isto aquí en directo, porque o temos xa normalizado, ver sketch teñe moita dificultade. A miña nota é un 9. Un 9. Pili. Iker e Ángel, a mí encantoume. Creo que polo que estaba lendo aquí estades en Vigo estudiando arte dramático. Teño unha sobrinha tamén estudiando en Vigo arte dramático. Espero que algún día poda vela tamén nunha serie como a vos, nunha película. Oxalá que sí, porque sodes moi vos todos. É un 9 tamén esta tarde. Un 9. 28 puntos. Parada xa os bautizou como os novos martes e 13 Galegos. Os Cruce Raya tamén, galegos. Os Cruce Raya tamén, que, bueno, xa nos diredes se pasades que tedes aí pensado para mañá, que xa estamos todos aquí expectantes, pero a votación ten que continuar. Marcos, o noso flamenco de Carballo. Tania. Marcos, bueno, eu, a verdade é que esta tarde... É como que a música iba por un lado, ti ibas polo outro, a ti gusta o flamenco, a ti dixeche solto aí o que a mí me gusta, pero sí que é un pouco que decía Parada, non? Que tens que cantar aí o flamenco, hai que sentilo dende dentro. E ti síntelo, pero como que o botaches aí fora. Evidentemente, era a primeira vez que estabas en televisión, todos tivemos unha primeira vez, pero, bueno, como dicíamos aquí, hai moita competencia e xa estamos na segunda temporada, así que eu esta tarde vou chegar un 6. Un 6, moi ben, Rubén.
Mira, Marcos, que a mí gustame moitísimo un bo triquitraca, unhas palmitas aí, raca, pero... No, hija, unha boa festa, unha boa parranda e palmitas. Sí, dame veneno que quiero morir, dame veneno. Que pasa? Sí que é certo un pouco que di Tania, a música iba por un lado, ti por outro. Sí que o son da túa voz estaba ben colocado, un pouco nasal, que o estilo o pide, pero a voz a veces quedábase un poquinho atrás, como tapada. Animaríate a botar un poquinho de máis para fora, vale? A nota estou dudoso, vale? Veña, Rubén. Sí, a dou. Dala, Un 6, moi ben. Pili. Marcos, estou un pouco de acordo co que dimos compañeiros. A boa canción esta non a conocía, pero tamén me pareceu que ibas por un lado ti e a música por outro. Hai xente que estorba a música para cantar, non vai a pensar ti que a todo o mundo lle gusta cantar con música a capela. E o flamenco é moito de cantar a capela, moito de cantar a capela. Eu pola miña parte esta tarde vouche dar un 6. Un 6. 18 puntos para Marcos. Bueno, imos con Abel, con oso mago, que os deixounos a todos. Tania. Coa boca aberta nos deixou Abel. A verdade é que sí, bueno, sigue na universidade, pero de verdade que non deixes de formarte para isto, porque de verdade que a min sorprendéchesme 100%. Vouche dar, isto estás ben, non? Un 9. Un 9. Moi ben, hai unha competición pola cabeza importante. Rubén. Abel, por aquí han pasado máis magos. Teño que dicir que creo que es de todos o meu favorito. A Masia... Xa está, Pili, eu as coitas xa me pon nervioso. Non dixe nada. Dicen antes, Masia actualizada, truco da nada de repente, un truco pa parada. Veña, un truco sen ningún problema. A túa actitud saíste xa con ganas de falar e facer Masia. A miña nota esta tarde é... un 8. Un 8, moi ben. Estás exigente, estás exigente. Pois sí, Pili. Bueno, normal que lle gustaras ti, porque os que viñeron casi todos eran nenos. A que queres que che diga tamén. Buscarme como fai. Xa sei, home, xa sei, para eso iba. Por eso, para eso iba. Abel, a min deixache mano nadada xa co teléfono de parada. O que fixestes con eles estuvo espectacular. Porque unha cousa que sí me gustou de ti é que non quixeches ensayar pola mañá nos ensayos. Non quixeches, non. Porque se dixo que se estropeaba o truco, e dixo que quería chegar, facelo, e punto. Eu vou dar un 9. Un 9. Buah. 26 puntos, que emoción. Quédanos solamente unha concursante. Ai, a nosa ex recanteira Nelly. Tania, canto lle damos? Eu doulle un pedazo 9 porque o fixo maravilloso. 9 minutos, o sea, 9 puntos. Rápido ou despacio, vou. Así rapidiño. Un 7. Un 7. Pili. Nélida, o que che dixen antes, mañá si ves, traes unha pota de cocido. Un 8. Un 8. 24. Quen queda eliminado, equipo? O despedimos a Marcos, onde está? Pero non perdas esa alegría flamenca. Os netos do Rosal en cabeza. Veremos que pasa mañá. Vémonos porque a vida é mellor xuntos. Ata mañá.